O Burgo Medieval e os campos anexos a Vilanova foron durante toda a xornada un fervedoiro de postos ambulantes con produtos reposteiros e outros de cociña tradicional. Todo elo regado con bos caldos e licores e amenizado por actuacións de música e baile tradicional, exhibicións teatrais e demostracións en vivo de artesáns chegados dende as 4 provincias galegas. Como novidade, este ano houve bicas e bombóns inspirados no patrimonio cultural de Ceranova, así como nos tesouros do seu fundador, San Rosendo. Foron outro dos atractivos reposteiros desta romería Raigame, que se celebra anualmente con motivo do Día das Letras Galegas e que está declarada Festa de Interese Turístico de Galicia.